Hola, son Cristóbal de Gañamós. Estou aquí co compañeiro Miguel, concellero de Gañamós e abogado. Hai uns días a Xustiza declarou nula a última modificación da RPT feita polo Partido Popular de Mos. No dictamen da súa sentenza calificaba a modificación da RPT de arbitraria, injusta, discriminatoria, un dictamen contundente. Sen embargo, o Partido Popular, en vez de asumir a súa responsabilidade, adicouse a intoxicar a opinión pública e a atemorizar os traballadores con bulos e mentiras. Por iso, acudimos a Miguel para que nos explique ben que é unha RPT e que ha sucedido con esta modificación e esta sentenza. Miguel, podes explicarnos ben que é unha RPT? Ben, unha RPT é unha norma que regula a relación de postos de traballo, en este caso do Concello de Mos. Esta relación de postos de traballo o que fai é crear determinados postos de traballo e en relación cos que hai e cos que se crean se establecen as súas categorías, as súas funcións, se lles otorga unha determinada puntuación, en base a cal se establecen os salarios de cada posto de traballo, así como os seus complementos. A sentenza é moi contundente e, sen embargo, o Partido Popular ha anunciado que vai a recurrir dicha sentenza. Ben, a sentencia sí que é bastante contundente polo feito de que considera que se crean varios postos de traballo sen ningún tipo de xustificación, cando as tarefas de eses postos de traballo xa estaban sendo ocupadas ou desempeñadas, mellor dito, por outros traballadores. Tamén considera esa relación de postos de traballo discriminatoria, por canto establece diferencias injustificadas entre postos de traballo, incluso postos de traballo da mesma categoría profesional, por lo tanto, con salarios, os que se otorgan a determinados postos de traballo salarios superiores a outros similares. Tamén o considera arbitrario, por canto a determinados postos de traballo lle otorga uns complementos salariales superiores a outros cando non debería ser así. Por exemplo, hai determinados pluses de peligrosidade que se lle otorgan a determinados traballadores nos que non concorre este plus de peligrosidade. En definitiva, o que fai o PP ca elaboración desta RPT é gratificar, crear determinados postos de traballo para determinados traballadores afíns ao Partido Popular e discriminar o resto. E así mesmo incrementar os salarios de determinados traballadores do Concello en detrimento do resto dos traballadores. A ese coste de recurrir, se finalmente fallo o que di, que además que creo que anunciou que iba a recurrir un abogado espectacular, con lo cual supongo que será caro, habrá que sumarle o coste da RPT fallida. Ben, a RPT, os gastos nos que se incurriu desde o Concello para a elaboración desta RPT foron concretamente en 20.000 euros, que foi o que cobrou o equipo, os profesionales que redactaron esta norma, que agora se anulou. Tamén se incurriu en outros gastos judiciales que están por tasar respecto ao procedimento judicial que anulou esta RPT. É dicir, gastos judiciales que se corresponden cos abogados que tuvo que contratar o Concello para oporse a este recurso que plantexou Gañamós. Tamén está previsto que o Concello gaste outros 20.000 euros nunha nova RPT que está xa, ao parecer, en creación. E tamén se incurriu en outro gasto que son as costas judiciales. En este caso, o xuíz, na súa sentencia, recoñeceu que o Concello está obligado a abonar a Gañamos o precio, ou mellor dito, os gastos relativos ás costas procesales. Que son as costas procesales? Pois son os gastos en abogado
procurador que tuvo que asumir Gañamós para poder impugnar esta RPT. Xa adiantamos que Gañamós vai a renunciar ás costas judiciales. Non pode ser que por neglixencia do Partido Popular Gañamós, o Concello de Mos e os veciños e veciñas de Mos teñan que estar pagando do seu bolsillo uns gastos injustificados. É certo que o PP non lle importa que lle anulen 2, 3, 4 ou 5 veces unha relación de postos de traballo co gasto que lo conleva. E por qué? Porque ese gasto non o paga o Partido Popular, ese gasto o pagamos todos os veciños de Mos. Sorprende que se anunciara que a pouco de aprobar a RPT agora anulada, que xa se empezara con outra. Que pasará con esta nova RPT cando esté rematada? Cual será a posición de Gañamós ao respecto? Ben, Gañamós estará vixiante en relación a como se faga esa nova relación de postos de traballo, independentemente do resultado do recurso que o Concello pretende plantexar contra a RPT anulada. E, como digo, estará vixiante e comprobará que esa nova RPT sea xusta con todos os traballadores, que non sea arbitraria e que non sea discriminatoria. En caso contrario, queremos que sepan todos os veciños de Mos que Gañamós volvería a recurrir dita RPT. Bueno, creo que hai unha cousa pola que nos metimos en política que foi para acabar con esta rede clientelar, con estas prácticas caciquís, e, dende logo, máis allá de buscar réditos electorales, é o que imos facer cada vez que vexamos un atropello como este. Está claro, en este caso se trata de buscar o beneficio dos veciños, e non o beneficio de determinado partido político ou de persoas afíns a este partido político.